Pois empezou con moitos problemas, moitas inquietudes. A verdade é que xa levamos moitos anos falando sobre a posibilidade de constituir unha cooperativa que englobara un poquinho o sector da faba. Por fin do 2014, pois, un grupo de agricultores pois constituímos un primeiro grupo de traballo e a raíz daí pois xurdiu a cooperativa da que estamos falando agora. Pois o que ofrecemos é, sobre todo, unha seguridade alimentaria. Os clientes teñen unha trazabilidade do produto moi exhaustiva, saben en todo momento, a través do número de lote, de que agricultor foi cada faba, de que finca saliu. Entonces, un pouquiño é tamén poñer en valor o que é a faba de Lourenzá e, sobre todo, poñer en valor o traballo de toda unha comarca e o traballo de todos esos agricultores que día a día pois, consiguen que isto sexa posible. Pois é un selo que, xunto tamén co da IXP Faba de Lourenzá, nos permite ser máis visibles, nos permite publicidade e propaganda e darnos a coñecer a outra restauración, e ademais é un selo que te ampara sobre un proceso de traballo en concreto de calidade.